Sabedes do noso compromiso Sabedes do noso compromiso en contra dos proxectos que son profundamente agresivos ambientalmente contra o noso país. Galicia precisa dun modelo de industrialización que seña absolutamente sostible, que respecte os nosos valores ambientais, pero tamén que respecte unha economía que ten que preservar a riqueza da nosa terra. Por lo tanto, este proxecto non soamente é agresivo en termos ambientais, senón que ademais destrúe todos os ecosistemas mariños, toda a produción, a riqueza que ten a Ría de Arousa e, polo tanto, ten que ser radicalmente rexeitado. Doutro xeito tamén dicir que efectivamente é absolutamente incoherente que a Xunta de Galicia estea a defender, insisto, proxectos que non teñen que ver co noso país, coa vida e que, como vedes aquí, son absolutamente rexeitados polo conxunto do noso país. Por lo tanto, altri non. Preguntarle por el nuevo Papa, León XIV, estadounidense, 69 años y aparentemente continuista con la línea de Francisco. ¿Qué le parece? Bueno, respeto absoluto as decisións que adopta a Igrexa Católica. Estiven onte en Roma, foi unha decisión bastante rápida e o que importa creo que é un proxecto que ten que ver coa continuidade, non, de unha actividade vencellada. Pois eu creo que a un xeito de entender o mundo, de entender o humanismo, de defender, non, as desigualdades e que ten que ver tamén, pois que creo que con un mundo en paz. Por lo tanto, o gallá este nomeamento sirva para continuar coa estela do Papa Francisco.